Isto é Radio Carcamán, a radio escolar do Colexio Torre na Illa de Arousa. Benvidos e benvidas. Estamos en Radio Carcamán con Cristina, Martina, Zulema, Iván, Adrián e eu, Noela, a cargo da parte técnica. Ola, son Iván e quería vos decir os partidos do Celtia Fútbol Club. O Juvenil A xogará o sábado 29 contra o Ribadumia na Senra 2. O Juvenil B xogará o domingo 30 contra o Villalonga na Bousa. O Cadete xogará o mércores 2 contra o Amanecer na Bouza. O Infantil xogará o sábado 29 contra o Illa Pontecesures na Bouza. O Alevín xogará o sábado 29 contra o Villa de Marín no San Pedro. O Benjamín xogará o sábado 29 contra o Bueu no Empal de Bueu. O Sénior xogará contra o Pontevedra B o domingo no Manuel Barreiro 2. Falando doutra cousa, onte, xoves 27, proxectouse no Cineclub Entre Cortiñas o documental Bravú XXX. Ola, son Martina e vos quería contar que unha das grandes apostas para a mellora da mobilidade será a creación dun bus que comunicará a praia de Ovao con a de Área da Secada e Carreirón. Se pondrá en marcha durante os meses de xulio e agosto e incluirá varias paradas no caso urbano. Esta liña de transporte público ten como obxectivo principal mellorar a conectividade. Ola, chamo-me Adrián e vos quero contar que o Concello de Villanueva e a Illa de Arousa se sumaron á manifestación por mar e por terra contra Altri. Altri non! Tamén vos quero contar que o temporal Martiño sacudeu o Morrazo. Unha curiosidade mundial, os tiburóns do mundo siguen avanzando hacia a extinción. Falando de deporte, o Obradoiro de Santiago ganou ao Movistar Estudiantes 90-73. Os séptimos lle ganan aos segundos. Ola, son Zule e queríamos falar sobre os partidos do CB Dorna. O premini mixto Dorna Camping Salinas xogará contra o Cap de Uchene Héroes en Pontevedra o sábado 29 ás 10 da mañá. As mini femeninas Dorna Lavandería Confianza xogarán contra as Gremlins en Cuntis o domingo 30 ás 12 da mañá. Os mini mixto Dorna Varadoiro Xufre xogarán contra o ACD as Urracas Baloncesto Caldas o sábado 5 de abril ás 10 da mañá en Caldas de Reis. As infantiles Dorna Restaurante Meca xogarán contra o Giraldo CB Pink o día sábado 29 ás 10 da mañá no pabillón Castelao en Vilagarcía. Os infantiles Dorna Pastelería Praza xogarán contra o Cap Pesbasa no pabillón Príncipe Felipe o día sábado 29 ás 12 da mañá. As cadetes Dorna Restaurante Meca xogarán contra o Boa Vila Los Sauces no pabillón de Os Sauces o día sábado 29 ás 4 da tarde. Os infantiles Dorna Barley Bambú xogarán contra o CB Río Ulla no pabillón Torre Illa o día sábado 29 ás 6 da tarde. Os cadetes Dorna Areoso Kayaksuk xogarán contra os Estudiantes C no pabillón A Xunqueira o día domingo 30 ás 7 da tarde. Se queres saber o día, a hora, as canastas e os resultados do noso clube, síguenos en Facebook e Instagram, ao CB Dorna a Illa de Arousa. ¡Síguenos! Ola, son Cristina e quería vos informar que o Club Salvamento Natación Vilagarcía escribiu unha nova páxina dourada na súa historia ao proclamarse subcampeón de Galicia na Liga Galega de Salvamento en piscina na categoría absoluta de Primeira División. O éxito do CNS Vilagarcía básase no compromiso e o traballo en equipo dos seus entrenadores e deportistas, quenes demostraron unha gran dedicación para alcanzar estes resultados. A directiva do clube quere agradecer o apoio da familia e a afición cuyo respaldo foi fundamental neste camiño de crecemento. ¡Ánimo, CNS Vilagarcía!
Eu quería vos contar unha cousa sobre o Colexio Torreilla. Queremos anunciarvos que nos estamos moi emocionados porque o próximo martes, día 1 de abril, visítanos Andrea Maceiras, a autora do libro A Folla Azul. En quinto, levamos uns meses coa lectura deste libro que nos encantou. Animámosvos a lelo. Bueno, compañeros de radio, terminamos informativo. ¡Ata